O comercio lucense lucirá as súas mellores galas este venres nunha nova edición da Noite Aberta. Vamos a ter un desfile que empezará ás 6 da tarde. Empezamos cos pequeniños e logo o desfile de adultos. Pois vamos a ter animación polas rúas. 94 establecementos participarán no casco histórico dende ás 5 da tarde ata a medianoite na festa organizada pola Asociación de Autónomas de Lugo. Nas tendas podes encontrarte dende DJs, desfiles, cócteles, catering, de promocións, sorteos, é dicir, moitas cousas sempre para agasajar os nosos clientes. Este ano os nenos terán o seu propio espazo de diversión fora da pasarela. Dende as 6 da tarde hasta as 8 na Praza da Soedade, en colaboración co Dino Park de Pazo de la Maza, vamos a ter unha zona infantil con xogos e sorpresas para os nenos. Deputación e Concello apoian a iniciativa das empresarias lucenses. Sempre na nosa filosofía de axudar o pequeno comercio, que ademais é o tecido do que vive a cidade na súa maioría, e sempre pois animando os lucenses a que merquen en Lugo e a que veñan a participar o venres da Noite Aberta. Como en anos anteriores, alumnos da Fundación TIC gravarán o gran desfile na Praza Maior. Para eles será a primeira das moitas prácticas non ficticias que realizarán ao longo deste curso. Unha práctica moi instructiva e nos dá un pouco pie para ver como sería a vida real, a profesión en sí, e bueno, ver os conflitos que nos poden ocurrir e ponernos a prueba realmente. É un escenario real onde ten que enfrentarse realmente a solucionar problemas sobre a marcha, ¿no? Ten que traballar os planos, teñen que organizar todo, pensar mentalmente como facer as cousas sobre a marcha. É unha práctica moi interesante para eles. A Noite Aberta pechará cun concerto no palco da música na Praza Maior.